Pois estamos xa comenzando o programa, finalizando a semana bueno, pois un programa máis que especial o que temos hoxe, por certo, con el asegurado enterado, con na última hora o programa de Planetario e agora mesmo nuns minutos imos falar co rexidor, co alcalde do Concello de Padrón, con Anxo Arca. E hoxe, rematando, como digo, a semana cunha noticia que temos que adiantar, porque onte falábamos neste medio de comunicación dunha folga de transporte que ia afectar previsiblemente para hoxe e para o vindeiro luns en Santiago de Compostela, en folga do transporte urbano en Santiago, e que, como sabedes, pero non está de máis recordalo e lembralo, desconvocouse a folga para hoxe. Por lo tanto, sí que se mantén esa folga que afectará o transporte urbano de Compostela para o 9 de decembro. Aí sí que haberá servizos mínimos. Dito isto, por se xa non vaya a ser que non te enteraras, imos saudar agora sí que sí o alcalde do Concello de Padrón, Anxo Arca. Bos días, benvido. Moi bo día, Álvaro, que tal? Como van as cousas por Padrón? Pois van ben. O sea, creo que todo o mundo ten unha percepción de que en Padrón hai un cambio significativo. Agora, con Nadal, aínda máis evidente e, por tanto, creo que a cidadanía está contenta, aínda que, por suposto, queda moito traballo por facer. Bueno, comezou o Nadal en Padrón, aínda que o día non acompañou moito, polo menos para o ascendido, porque unha, moito rayo, moita tormenta, pero ao final saiu adiante, non? Sin ninguna... Bueno. Pois sí, estaba previsto para o día 1 de decembro, domingo, e claro, pois tivemos o peor día posible, unha treboada enorme, acompañada de un aparato eléctrico tremendo que, bueno, fixo que se caera parte do alumeado público de Padrón e, por tanto, pois tamén o alumeado de Nadal que vai enganchado a este, non? Pero, bueno, os traballadores de iluminaciones santiaguesas e tamén das empresas de mantemento do Concello actuaron con rapidez e, bueno, se repuxo relativamente rápido. E o alcalde Padrón navideño? Gustalle en estas datas que estamos aí... A piques de entrar ou... O alcalde Padrón ten que ser contido en moitos aspectos, pero sí, a min encántame o Nadal e dende sempre, ademais, sí. E o desfruto moitísimo, así que ver agora o noso povo pois adornado, ademais, creo que con moito gusto. A proposta que se fixo é coherente e realza un pouco pois ese aspecto histórico no casco urbano e tamén se adentra nos territorios do rural. E en fin, creo que se convirte Padrón por segundo ano consecutivo pois nun punto de visita obrigada para os amantes do Nadal e, en fin, unha oportunidade tamén para o noso comercio e hostelería locais. Decía Chus Campos, concelleira aquí nunha recente entrevista, o Vigo pequeno, chamou a Padrón o Vigo pequeno no contexto do Nadal. Claro, cada un na súa categoría. Nós somos un pobo de pouco máis de 8.000 habitantes, pero creo que facendo as cousas con tempo, pensando os espazos que temos, creo que se pode sacar moito partido, non? Este ano, ademais, temos por primeira vez unha colaboración público-privada moi importante, sobre todo das grandes empresas, 7 empresas que participan facendo aportación económica hasta 25.000 euros. Chegamos de grandes empresas que poñen os seus recursos a disposición tamén pois dos que lle custa máis, non? Do pequeno comercio, da hostelería locais, que son os que máis van a notar o retorno pois desta iluminación. Por tanto, me parece tamén moi destacable. Eu estou moi agradecido, as padronesas e os padroneses o recoñecen tamén, porque ao final son empresas grandes que van moi ben, que están solidariamente pois aportando para darlle unha oportunidade pois ao pequeno comercio e a hostelería que lle costa máis. Sumou eses cartos foron precisamente para ampliar a cobertura, digamos, de embelecer o Concello con motivos de Nadal, é así, non? Claro, algo concreto, fíxose algo concreto con esa partida? Pois sí, mira, por exemplo, as moitas rotondas da Nacional 550 ou doutras vías de titularidade autonómica ou municipal que se adentran, como digo, no territorio rural, porque, en fin, Padrón é máis que un casco urbano, non? Entón, esa aportación privada nos permiteu aumentar
a calidade dos elementos que colocamos e tamén extendelo a un territorio máis grande. Non? Que interesante, esa colaboración hai que aplaudila Eu creo que sí, porque, dende logo, o comercio local e a hostalería non se lle pediu que colaborara económicamente, pero é certo que o retorno maiormente vai a ir para aí, non? Esperamos. E tamén, pois, espero que o ano que ven se sumen aínda máis empresas e que poidamos pois ter un pobo ben fermoso que, como digo, sexa un punto de visita obrigada no Nadal. E depois, actividades múltiples. Vimos que vai estar, bueno, xa está, de feito, con múltiples actividades que ao longo do ano ten o Concello de Padrón, a verdade é que un concello moi vivo e moi dinámico, e no Nadal, pois... Claro, no Nadal temos moitas, é certo que tivemos que cancelar e reubicar as que estaban pensadas para o día do acendido, pero se van a ir ubicando nos fins de semana sucesivos, non? E despois, isto se solapa tamén co outono cultural, que son pois unha proposta de actividades moi diversas, non? Hoxe, por exemplo, temos a conferencia dos resultados da intervención arqueolóxica en Fondo de Vila, a mediados de mes teremos tamén os resultados da intervención arqueolóxica en Castro Valente, e isto se suma, pois, teatro, entregamos tamén recentemente o premio Camilo José Cela de Rato. Hai nada, hai un par de días. Sí, un par de días, non? Me refiro, Padrón é un pobo cunha actividade cultural moi intensa e que nos intentamos tamén que sea variada e que sea de, bueno, aumentar a calidade, non? A xente responde moi ben e demanda moito cultura en Padrón e, por tanto, eso é algo que nos temos moi presente. Como síntoma, o botar unha man para darlle vida ao comercio con esas actividades que son complementarias, ao fin e ao cabo, e tamén a nivel turístico. Estamos rematando o ano, estamos xa a 5 de decembro, xa falando do Nadal, último capítulo, e non sei que balance pode facer, se está contento ou non co proxecto que hai un ano tiña en riba da mesa, con intencións, se foron cumplindo, se queda algo pendente. Que balance fai deste ano, alcalde? Bueno, eu fago moi positivo. Eu sei o que traballamos todas as concelleiras e concelleiros que formamos parte do goberno, traballamos moitísimas horas e se ven os resultados. Creo que toda a cidadanía pode ver, pois agora mesmo, un montón de obras en execución, de melloras do viario, nas áreas rurais, de mellora das nosas áreas recreativas, como acabamos de rematar unha mellora importante da área recreativa da desembocadura, da confluencia do río Sareulla, a obra da reforma da praza de Fondo de Vila. Actuamos durante todo o verán nos 3 pabillóns polideportivos e creo que o que máis evidencia o cambio é o pabillón do Souto, onde se cambiaron pois, a iluminación, a pista, se pintou todo, está prácticamente novo. Agora estamos en obras nos servizos públicos do centro social, o vestiario masculino da piscina pública municipal. Me refiro, hai unha cantidade de obras en execución. A Biblioteca Pública Municipal, cambiamos todas as carpinterías, melloramos a fachada, a iluminación. O sea, vayas por onde vayas en Padrón, ves que se están executando obras e, por tanto, isto creo que hai moitos anos que non pasaba, non? A máis disto, hai outros traballos de xestión detrás que non se ven, ao mellor tanto, pero que hai que facelos. Acabamos de acadar 400.000 euros para a Escola Pública Municipal que entrará en licitación a primeiros de 2025. Claro, isto é importante, porque non é o mesmo que o Concello tivera que asumir, como así xa estaba mobilizado, 800.000 euros de inversión, que 400.000. E para conseguir esa subvención, pois hai que traballar, non? Que máis temos? A parte de programar toda a actividade cultural e agora do Nadal, que eso tamén dá traballo, pois, por exemplo, outras cousas que non se ven, os procesos de estabilización e as negociacións cas partes para acadar un novo convenio colectivo. Claro, isto é levar á normalidade a situación laboral das traballadoras e dos traballadores municipais que durante moitísimo tempo estiveron pois traballando de forma totalmente descuberta, vamos a decir, non? Agora os traballadores están motivados. Se podemos facer tantas cousas traballando con estes traballadores, me refiro. Eu teño os mesmos traballadores que tiña o goberno anterior e agora teñen outra motivación, porque ven tamén que hai un goberno que se preocupa de que a súa situación laboral mellore. E vos aseguro que a situación laboral dos traballadores municipais é moi precaria. Vou dicir, falo de salarios mínimos e, en fin, é unha carga de traballo brutal. Para que todo o mundo se poida facer a idea, Padrón ten agora mesmo só 3 obreiros do servicio de obras. Só 3 obreiros. E con eso chegamos, obviamente, apoiándose en empresas privadas. Sí, ten que ser, claro.
pero claro, temos un corpus que está hai moitas prazas vacantes e, por tanto, os que están teñen que asumir unha carga importante de traballo, e eu creo que é xusto destacar a súa implicación, o seu traballo e mirar tamén porque teñen unha boa situación laboral. Eu hai un ano lles prometín que o horizonte de traballo e os obxectivos para 2024 eran concluir os procesos de estabilización, estabilizar todas as plazas que foran estabilizables e acadar un acordo para o convenio colectivo. E iso se vai a conseguir. Bueno, pues son eses froitos que dá a xestión deste tempo de goberno do Partido Socialista no Concello de Padrón. Tamén falábamos hai tempo, vemos xa falando, dunha renovación que se quere dar un novo aire, un novo pulo ao mercado de abastos. Que incluso cunha oficina de turismo, que sexa reclamo para os veciños e veciñas, pero tamén para os visitantes que se adentren no mercado de abastos como que é, un produto para atopar produtos de primeira necesidade, pero tamén para atoparse un oco visitable, non? Agora como reclamo turístico. Como está esta... Mira, ese proxecto ten que ser fragmentado porque a Praza de Abastos de Padrón é un edificio moi grande. Entón, a primeira fase, que afecta a primeira nave, a que está máis pegada ao espolón, como ti dis, é a que vai a conter a nova oficina de turismo. É un plantexamento innovador, pero ten moito sentido. Quero dicir, que a xente teña que entrar xa a Praza de Abastos por se quer ir á oficina de turismo, eso é estar metendo xa xente e potenciais clientes á propia praza, non? Entón, que pasa? Esa primeira nave é máis cara que a renovación do resto, creo que estamos agora por enriba dos 800.000 euros e que, por tanto, vai a necesitar pois de buscar vías de financiación externas. Seguramente pois acudiremos a algún tipo de subvención de turismo, tanto da Xunta de Galicia, pero tamén petaremos na porta da Deputación e outra parte pois será municipal, da aportación me refiro. O proxecto está ben e por tanto a principios deste ano comezaremos xa pois esa labor de acadar a financiación necesaria. A Praza de Abastos agora todo o mundo pode ver que esmorece, me refiro. Hai moitísimo tempo que non se fai unha actuación e necesita con urxencia unha intervención que lle poida dar aos praceiros e as praceiras unha oportunidade de continuar ca súa actividade. Falamos de Padrón e antes o mencionou. Padrón non só é o que podemos pensar como núcleo urbano, como casco e demais, tamén o rural. Que fixo este goberno polo rural? En que está a traballar? Que proxectos hai? Finalizados se hai algún? E tamén a medio ou longo prazo polo rural, por ese diseminado que hai en Padrón. Pois se executaron varias ampliacións de saneamento en Herbón e tamén en Aponte. Ainda está sen rematar, pero en breve quedará concluído. Se fixeron melloras de viario, se aumentou o nivel de mantemento, que isto era importante, non? Porque das cousas que primeiro ve a cidadanía, que primeiro percibe, pois cando medra moito a herba, nas cunetas, etc. Non? Aí sí que fixemos un plantexamento distinto. Agora se está desbrozando unha franxa máis ancha a cada lado para que aguante máis e que, por tanto, non estemos sempre con esas dificultades. A nivel de mantemento se avanzou moito. Despois temos proxectados melloras de parques infantís, tamén no rural. Podo adiantar xa que os parques infantís de Padrón de todo o Concello, a medida que se vayan renovando, irán sendo renomeados co nome de científicas galegas. Os parques infantís? Os parques infantís levarán o nome e levarán tamén pois unha placa, unha reseña ali, exacto, non? Con científicas. Con científicas, quizá tamén algún artista, pero en todo caso queremos que as nenas e nenos e tamén os pais e as nais teñan referencias femininas. Me refiro, que sepan que non teñen que coller sempre unha referencia masculina como modelo de éxito, sino que tamén sepan da existencia, porque son moitísimas, e moitas veces se quedan en un segundo plano ou simplemente non se sabe delas, pois de mulleres que proveñen, pois en este caso eleximos científicas ou algún artista, pero tamén podría ser do mundo do deporte, en fin, de todos os eidos, as mulleres tamén teñen un espacio e fixeron unhas aportacións históricas ben significativas e, por tanto, queremos que isto sexa así. Vai haber alguna... Sí, iba a decir, porque é que acordei-me agora, antes falei do Parque da Desembocadura, imos a facer unha proposta para renomear. Claro, agora ese paseo, esa área se chama
se non recordo mal, área recreativa das confluencias do río Sareulla, non é un nome moi... Hombre, moi comercial non parece, non, pero... Non, entón... vai ser renomeado, entón? Sí, a nosa proposta do goberno vai ser que se chame Paseo da Constitución, o digo porque estamos ás portas desta celebración. Entón, Paseo da Constitución. Paseo da Constitución. E ese parque infantil sí que será o Parque do Paseo da Constitución, por darlle coherencia, non? Pero o resto de parques, un deles xa se nomeou, a medida que vayamos actuando e mellorando os parques infantís, pois irán sendo nomeados con nomes de científicos. Tamén se fixo algunha petición, falou da Diputación, falou da Xunta, incluso do Goberno do Estado, con referencia a P9, a gratuidade dese tramo que une Padrón con Santiago de Compostela, tamén adecuar esa conectividade que ten a ponte co núcleo urbano de Padrón, que está bastante perigoso para aqueles que transitan e demais. Son solicitudes que onde caen estas solicitudes? Mire, xa viñeron dende a DIF e dende do Ministerio de Transportes, si se enviou xa persoal para avaliar estas cuestións. Onde estamos poñendo máis empeño é precisamente en conectar a ponte, dende a ponte interprovincial e ese núcleo de Aponte hacia o casco urbano, non? E, bueno, salvo, ali hai uns carrís de incorporación, hai un trébol de incorporación a autovía e a autopista. Que non facilita moito a cousa, non? Claro, aí é onde está agora mesmo a complicación. Seguramente, pois, se ves do lado, vamos a ver, como colla referencia, se vas en dirección Pontevedra, non? Se, pois, do lado dereito o paseo virá, a Beirarrúa virá paralela á Nacional 550, pero cando chegue a ese trébol terá que desviarse cara ao río Sar e se ven do lado oposto, pois terá que desviarse cara ao canal. Non vai a ser posible unha conexión directa que atravese eses carriles de incorporación por unha cuestión de seguridade, non se pode. Pero todo o proxecto estás estudando e xa camiña. Sí. Teño contacto ca subdelegado e co delegado do goberno e iso é o que se me transmite, que esas beirarrúas para a ponte, probablemente acompañados ademais dunha senda para ciclistas, poida materializarse máis pronto que tarde. Non vou a dar un prazo porque digamos que ainda está en redacción o proxecto, pero, en fin, ese é unha prioridade para este goberno e creo que existe unha débeda histórica cas veciñas e cos veciños de Aponte que se veron sometidas a un proceso de expropiación cando se querían facer aqueles 4 carrís hai uns 30 anos e que eso se quedou en nada e nin sequera pois se lle dou unha solución para poder transitar con seguridade polas beiras da Nacional 550. Isto é unha evidencia, eso. Sí. Calquera que pase por ali o pode ver. E co tema da P9, a gratuidade, parece como lonxano que exista esa posibilidade, pero son moitos os concellos que estades exixindo de distinta cor, Teo, Padrón, Ames, hai incluso Teo quere que exista unha abertura da P9 para o concello e demais. Sería importante, non? Me parece ben que, independentemente da cor política, todos teñamos claro o que é importante. E todos temos claro que a P9 pois xa está máis que amortizada e máis que explotada e que, por tanto, eso xa é un patrimonio de todas as galegas e de todos os galegos. E é o noso eixo vertebrador e ten que ser público, me refiro. Eso é unha evidencia. Nos pedimos, claro, a gratuidade. O que máis nos convén a Padrón é que se elimine a peaxe pois que temos entre Padrón e Santiago, non? Porque polas dinámicas das nosas poboacións é o que máis nos beneficiaría. Ahora, creo que todos estamos de acordo en que a P9 ten que ser toda pública. Xa está, suficientemente explotada. E parecía lonxano tamén que pagaran o Ibibices. E se está pagando, non? E nos aumentamos, Padrón aumentou en máis de 350.000 euros o ingreso corrente, porque agora a xudicataria pago Ibibices. Eso tamén, hasta agora estuvo pagando cero. Sí. Que sería un gran paso necesario e lóxico, de sentido común, porque está máis que amortizada, é verdade. Unha loita aí da P9, toda, pero neste caso, por contexto local, o tramo entre Padrón e Santiago de Compostela. Verase algún día, sí? É optimista neste sentido? Non teño ningunha dúbida de que sí. Sí? Sí. E é que, pois xa te digo, que cada vez somos máis os concellos que temos conciencia de que eso é necesario para facilitar os desplazamentos e que a xente non se vexa perxudicada. É certo que agora hai un sistema de bonificacións que é importante, o noto eu mesmo, me refiro, fago moitos viaxes, teño que ir a Coruña, teño que ir a Diputación, teño que ir a moitas reunións e, bueno, vou co telepeaje, pero sí que eu sei o que pagaba hai 2 anos e o que pago agora, me refiro. Entón, pero, bueno, as bonificacións
axudan moito, nótanse moito, pero xa por unha cuestión de xustiza e de que a cidadanía teña unha infraestructura que pagou durante moito tempo. Falamos dos orzamentos, porque hai moita proposta, moito traballo, pero fan falta cartos, fan falta esa financiación, e a aprobar, en este caso, pois, non sei se con maior diálogo, polo contexto de minoría que ten o grupo de goberno no Concello de Padrón. Bueno, orzamentos, os POS, que tamén serven para unha financiación adherida. Bueno, pregunta de como se vive a nivel intrínseco oposición, goberno, pois estas negociacións e o día a día, se quere, porque, bueno, hubo certas discrepancias, certos calificativos que a oposición, concretamente o Partido Popular, lle puso na súa persoa. Sí. Bueno, a oposición ten que facer oposición, eu eso entendo perfectamente, eu non nacín na alcaldía, me refiro. Pero en canto aos orzamentos xa existe un borrador e se está a negociar, son uns orzamentos expansivos que aumentan en torno a €500.000 a capacidade orzamentaria do municipio, pasamos de en torno a 10 millóns a 10,5 millóns, máis ou menos. Entón, pues, hai unha proposta feita que está en negociación, tampouco vou adiantar moito máis por non romper estas dinámicas, non? Pero eu teño unha boa sensación con isto, e en canto ao POS, tanto o Partido Popular como o BNG como o Partido Socialista fixemos aportacións en moitas. No POS é máis sinxelo chegar a acordos porque se adoita dedicar a melloras de viario, e é certo que, bueno, hai unha boa parte do viario en Padrón que está moi deteriorado. Aí estades todos de acordo, entón. Claro, o sea, e seguramente non, asegúroche que todas as propostas que fixeron chegar os grupos son necesarias, todas. E ojalá pudiéramos executalas todas a vez. Bueno, pues vai haber que coller as que se considere pues, que son que están máis deterioradas, en fin, e ter un criterio así, pero que é evidente que eso fai falta melloralo, non? Entón, non creo que vai a ser difícil aprobar o POS, que se fará en breve, ademais, porque estamos xa adoita salir pues, de xaneiro, máis ou menos, non? E, bueno, despois, bueno, hai unha circunstancia peculiar e é que pues, temos que asistir pues, a outra nova dimisión de outro concelleiro do Partido Popular, e parece que ten pues, un grupo municipal, o Partido Popular, en descomposición. Eu non acabo de entender... Dimitiu estes días? Sí, dimitiu o día antes do pleno, ou o mesmo día do pleno, o día antes do pleno. Un edil do PDP. Sí, Andrés Bustelo, que se suma, é a cuarta dimisión que ten o grupo municipal do Partido Popular. Pero claro, eu non podo estar esperando tampouco, refiro, Padrón ten que sacar adiante iniciativas e nós estamos en que Padrón avance. Entón, o Partido Popular, se ten problemas internos e non se entende, pois alá eles. A min despois que non me digan, eu non son o responsable. Claro, un pode velo que o alcalde poda aproveitar ese número, esa suma para sacar adiante propostas que son necesarias, vamos, entendo. Claro, esa foi a acusación que se me fixo dende a oposición cas 3 dimisións anteriores, pero é que eu non estou obrigando a dimitir a ninguén, me refiro, eu teño que gobernar Padrón. E se ve que están salindo adiante un montón de iniciativas e que Padrón avanza. Outro día, nun medio de comunicación de prensa escrita, líamos un artigo que creo que levaba por título Padrón mejora. Claro, que esa é a percepción, quero decir. E isto é con traballo e sacando adiante iniciativas. Entón, pois o Partido Popular tendrá que recompoñerse como considere, pero o goberno ten que ir cara adiante e o pobo ten que avanzar. Eso é no que estamos, non? En fin, non sei onde irá o Partido Popular. Nós temos unha folla de ruta. Agora, antes de finalizar o ano, a mí me gustaría deixar aprobado os orzamentos e o POS, porque é importante ter un orzamento aprobado en tempo e forma para acceder a todas as subvencións que sexa posible, non? Entón, eu miro cara adiante e miro polo benestar do pobo, do conxunto dos padroneses e das padronesas, que é o que me corresponde a mí. Bueno, ano 2025, aínda queda legislatura por diante, antes de ser alcalde supoño que pois, máis cando está metido en política, anela, cando sexa alcalde, se algún día o consigo, este vai ser o meu obxectivo. Logrouse algún destes obxectivos? Que pretende mellorar de cara á vida dos padroneses e padronesas que este traballando? Obxectivos, proxectos, realidades...
que pasan pola política, evidentemente. Claro, mira, un dos obxectivos prioritarios, e o dixen durante toda a campaña electoral, é mellorar as instalacións públicas que xa temos. Porque é un pouco absurdo pensar en novas construccións cando todo o que temos estaba nun estado lamentable. E falo de instalacións deportivas, e falo de edificios de xestión, edificios de servicios sociais, están nunhas condicións lamentables. O propio Pazo do Concello non ten ascensor, me refiro. Hai cuestións que hai que solventar para levar a Padrón as instalacións públicas que xa temos a un estado de normalidade para o que se espera para o ano 2025 que vamos a entrar, non? A partir de aí, pois, que necesita Padrón? Bueno, pois nós estamos en negociación tamén coa Xunta de Galicia para que poidamos ter un edificio novo para un novo xulgado, e iso nos permitiría poder facer uso do edificio que ocupa actualmente o xulgado, non? E iso podríamos, e a expectativa é que ese sexa un edificio de servicios centrais do Concello. Isto é algo que... O sea, unha prolongación do propio Concello, sería? Sería, como claro, oficinas... O Concello de Padrón agora mesmo ten 3 centros de traballo. Se nós poidéramos dispoñer do edificio que actualmente ocupa o xulgado, podríamos reducilo a 2 e ter centralizados os servicios en unhas instalacións de calidade. Isto é, eu recentemente me reunín co director xeral de Xustiza e hai unha receptividade importante para que isto sexa así, porque eles tamén saben que o xulgado de Padrón ten uns problemas de espacio moi importantes, non? Perdón. Entón, eso vai ser un cambio significativo, porque, digamos que, movendo determinados servicios, agrupando, nos vai a facer dispoñer de espacios para mellorar o propio funcionamento municipal. Despois temos o proxecto da Escola de Música, que se irá a esa casa tan fermosa que todo o mundo pode ver na entrada de Padrón, que está na Azucreira. Xa temos o proxecto, e aí vamos a ubicar a nova Escola de Música con toda unha mellora ambiental desa parcela que a todo o mundo lle chama moito a atención, como esa casa non pode estar en uso, fermosa que é e tal, pois ese vai ser o uso que teña. E despois temos o proxecto para o Campo da Barca, que vai contar con skate park, con parque de calistenia, etcétera. Certo que estamos tendo certos problemas con Augas de Galicia, non vou entrar máis aí, que xa bastante problemática suscita, pero nós miramos cara adiante e queremos sacalo durante este mandato, porque é certo que en Padrón non existen espazos específicos para a xuventude, pois entre 12 e 18 anos, non hai ningún espacio. Non teñen... Ningún. Entón, creemos que pois moi necesario que poidan dispoñer pois dese espazo para... Non ten Casa da Xuventude o Concello de Padrón? Non. Algo que se poda semellar aí? Non. Non existiu? Non. Eu reunido con xóvenes outro día me pedían pois un local de ensaio e de grabación para poder, porque temos, hai unha serie de chavales e de chavalas que sí que lle interesa o tema da música e tal. Eso é, relativamente fácil de afrontar. Podes estudar, sí. Sí, porque temos espacios municipais que agora están desaproveitados e non sería difícil, pero sí que poidan ter espacios para arte urbano, para disciplinas, pois eso, como parkour, como skate, etcétera. Aparte nun pobo tan cultural como Padrón, o sea que... Pois eses son os grandes olvidados. É certo que non votan, e quizáis isto é unha dos motivos polos que sempre se tende a olvidar esta parte da poboación, pero non sí que queremos... Vaya erro, porque non votan hoxe, pero... Sí. Pois, claro, eu faloche da realidade que temos agora, e a realidade é que non buscando temos... unha explicación de por que foron os olvidados, non? A todo agora. Que esa é a cuestión, non? Entón, a mí me preocupa, pois eso, que teñan que estar ocupando parques infantís ou un lavadoiro no Campo da Barca ou tal, porque non teñen nada para eles, me refiro. Entón, iso é algo que temos que corrixir e dentro do goberno somos sensibles a eso, e por eso presentamos xa o proxecto, que xa está desde mediados do ano pasado, para reformar máis ou menos a metade do Campo da Barca e que teñan toda esa zona para poder socializar e practicar os deportes. Temos 2 pump tracks tamén, que se van a facer en breve. 2 que, alcalde? Pump tracks. Pump tracks. Sí, é unha especie de circuito con ondulacións para... chamas así, vale. Bueno, se escribe pump track, pero creo que se di pump track. Vale. ¿No? O sea, a mí yo estoy pasándome de moderno. Pero si un vai ir no novo parque da Constitución, no paseo da Constitución, ali na desembocadura, que chamamos os padroneses e as padronesas, e probablemente outro vai detrás do campus tecnolóxico de Cortizo, ¿no? Entón, avanzando tamén pois en novos espazos que necesita Padrón, porque en Padrón viven
todos e todas, de todas as idades, non? E, por tanto, todos deben de ter pois, algún lugar donde poder relacionarse ca xente da súa idade, non? Pois demos un repaso xeneroso, fomos quedando xa sen tempo, agradecerlle que viñera a facer un balance, a falar do día a día, tamén, como no, desas novidades que nos adiantou aquí Anxo Arca, o alcalde do Concello de Padrón. Pois o cal agora, a xenda que ten axendado agora, alcalde, despois de entrevista en Radio Líder, como ten o día? Porque mañá festivo, claro, ponte, supoño que... Si, é festivo para o alcalde, festivo moito non. Eu teño entradas de axenda todos os días desta fin de semana, pero agora teño unhas cuestións de xestión, algunhas reunións de xestión cando volvo ao Concello, despois pola tarde teño a conferencia, como digo, claro, tendo un alcalde arqueólogo, ten que asistir ás conferencias. Xa me imaginaba. Claro, de presentación de resultados da intervención arqueolóxica ben interesante en Fondo de Vila e nada, cando non este cumplindo coas funcións de alcalde intentarei pois descansar un poquinho, que a verdade é que me fai un pouco de falta. Estivo na executiva esta que houbo do PSOE en Sevilla, foi? Onde foi? No Congreso, non. No Congreso, perdón. Non formaba parte da delegación, tampouco me presentei porque eu teño... Temos No, moitísimo digo, traballo. Se deixou ver por ali, pero non. No, hai compañeiros que nos poden representar ben e, en fin, e é necesario que asistan porque, bueno, a situación política é complexa, máis para o Partido Socialista, pero, bueno, os socialistas e as socialistas levamos máis de 140 anos traballando en todos os municipios e por este país, así que non teño ningunha dúbida de que o Partido Socialista continuará a ser unha forza de progreso e de avance para España. Anxo Arca, graciñas por vir, xa se pode felicitar, ou seja, que po Nadal, ventureiro aninovo, se nos vemos ases que antes que o dubido, porque ando bastante por Padrón. Pues felices festas, nunca sei cando se empeza a decir felices festas. Penso que na Ponte, non? Pode ser. En este día, pero bueno. Felices festas e en Padrón teñen unha cita obligada e con toda a hospitalidade das padronesas e dos padroneses. Que disfruten das múltiples opcións que hai de cultura, de ocio, como tono cultural que antes mencionamos no principio da entrevista e con motivo tamén do Nadal. Graciñas, alcalde. Moitas graciñas.